Este ano 2020 adícase o Día das Letras Galegas a Ricardo Carballo Calero, crítico literario, filólogo, historiador da literatura galega, lingüista, novelista e primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Compostela. Ricardo Carballo naceu na cidade de Ferrol o 30 de outubro de 1910. Era o primoxénito de Gabriel Ricardo e María Dolores, que tiveron 5 fillos máis. A súa nai aprendeulle a ler usando as páxinas do xornal. O ensino primario realizouno en Ferrol, nunha escola da Rúa Magdalena e despois nun colexio dirixido polo escritor Manuel Comellas. O bacharelato fixo por libre, realizando exames en varios institutos. En 1931 rematou na Universidade de Santiago a carreira de Dereito coa cualificación de sobresaliente, facendo os 5 cursos da carreira en só 4 anos. Foi encargado de pronunciar o discurso de inauguración do curso en 1930-1931. Ao chegar a Santiago entrou a formar parte do Seminario de Estudos Galegos, creado en 1923, co obxectivo de estudar e divulgar o patrimonio e a cultura galega. Neste grupo, Ricardo chegaría a ser conselleiro e secretario xeral. En Santiago realizou o servizo militar obrigatorio. Uns anos despois, en 1936, participou na Guerra Civil contra os militares golpistas e defendendo a República. Foi detido e condenado a 12 anos de cárcere, dos que só cumpriu 2. Ao voltar a Galiza entrou a traballar no Colexio Fingol de Lugo, onde estivo como profesor e conselleiro delegado durante 15 anos. Tamén coordinou o Centro de Estudos Fingol, que publicou libros en galego. A súa produción literaria foi ben variada, abordando a maior parte de ámbitos como a poesía, narrativa, teatro ou ensaio. En 1951, a editorial Bibliófilos Galegos publica a súa obra, A xente da Barreira. Trátase da primeira novela en idioma galego publicada despois da Guerra Civil. Nela contase a historia dunha familia fidalga rural. Na obra As pitas baixo a choiva, Ricardo narra un feito que lle aconteceu cando era neno e intentaba meter as pitas no galiñeiro para que non se mollaran. Ao final, acaban todos mollados. O relato foi publicado na revista Lar no ano 1952. En 1971, a editorial Galaxia publica 4 pezas, exemplar que recolle obras teatrais. A farsa das zocas, unha destas pezas, é cecais a máis coñecida e representada. Os contos populares da provincia de Lugo foron recollidos polo profesorado de primaria, dos beizos da rapazada dos seus colexios e publicados polo Centro de Estudos Fingoi. A primeira edición, en 1963, constaba de 300 contos. En 1965 entra a traballar como profesor no Instituto Rosalía de Castro de Santiago. En 1972 aproba as oposicións á Cátedra de Lingua e Literatura Galega da Universidade de Compostela, converténdose no primeiro catedrático desta especialidade. En 1966 aparece publicada pola editorial Galaxia a primeira edición da súa Gramática Elemental del Gallego Común, un material didáctico inexistente neses anos e que sería reeditado 7 veces. Gramática Elemental del Gallego Común, escrita por Carballo e publicada en 1966, estaba dirixida ao alumnado da universidade e ao profesorado de primaria que daquela non tiñan unha gramática no noso idioma. Ricardo está considerado como o ideólogo do reintegracionismo, unha corrente lingüística que defende que o galego é unha variante do portugués e propón o uso dunha grafía baseada na normativa portuguesa. En 1981 foi nomeado membro de honra da Asociación de Escritores en Lingua Galega. 3 anos máis tarde concedeuselle a Medalla Castelao e no ano 1987 acadou o Premio da Crítica de Narrativa Galega pola súa novela Escorpio. O 7 de xaneiro de 1990 foi condecorado como fillo predilecto de Ferrol e pouco despois, o 25 de marzo, faleceu en Santiago de Compostela. En palabras da súa filla María Victoria, concluía así unha vida densa e austera, dedicada a traballar por Galiza e a súa cultura.